Practicar o baloncesto é un bo plan para a mocidade neste verán. Xa coñecemos detalles do terceiro campus Alex Llorca de Baloncesto. Será en Lugo do 9 ao 15 de xullo. A presentación foi no Pazo de San Marcos. Creo que o pues, campus eh, está creciendo moito. Eh, a nivel de, de inscripciones, o pues, primeiro ano teníamos 83 inscritos, o segundo teníamos 109. Y a día de hoy pues ya tenemos más de 50 inscritos, ¿no? Entonces, pues bueno, esto quiere decir que que el campus está creciendo, que estamos haciendo las cosas bien y que sobre todo pues los niños se se lo están pasando bien, que que es lo que realmente importa. A deputación volve a patrocinar a iniciativa que tenga a colaboración da TIC. Para o baloncesto nesta provincia, creo que este ano vai ser un ano importante e se ademais podemos sumar e contribuir con eventos deportivos desta altísima calidade como é o Campus Ares Llorca, pois moi agradecidos estamos e, sobre todo, moi satisfeitos de, na medida das nosas posibilidades, de seguir colaborando. As actividades do campus serán no pazo dos deportes en as piscinas municipais. Un exemplo a seguir, a, a variedad, sobre todo, e a calidad que tenen as infraestructuras deportivas de Lugo que é para, para destacar, de verdad que sí para o Concello de Lugo é unha boa maneira de promover o deporte na mocidade. Desde o Concello, vos sabedes que apostamos fortemente polo deporte, porque é importante, porque é saúde, porque é educación, porque é calidad de vida. O campus Ales Llorca orientase a mozos de 8 a 17 anos. É unha oportunidade para aprender baloncesto e para a convivencia dos rapaces. Os participantes poden apuntarse en réxime externo, semiexterno ou interno. O aloxamento nese caso será na Residencia Santa María. En total, hai 120 prazas dispoñible. Esta é unha iniciativa xa consolidada que lidera o ex-xogador do Breogán que actualmente está no Fuenlabrada.